Bueno, moi ben, boas tardes a todos. Estamos de novo poñendo en marcha este ciclo que viñamos realizando durante tantos anos o Martes das Artes. E, bueno, por razóns que todo o mundo comprende, pois non se puderon realizar. Ainda agora, bueno, temos estas limitacións que non podemos aumentar a capacidade do local, etc., non? Bueno, pois temos hoxe un conferenciante amigo, antigo alumno da Escola de Arquitectura da Coruña, un estudiante que se moveu moito na escola. Eu recordo a Cheche ali, bueno, manexándose cos compañeiros, organizando actividades, facendo reivindicacións. Bueno, había un pouco de todo, porque era unha escola que acababa de nacer prácticamente. Entón, eran os que estaban os primeiros alumnos que estuveron realmente facendo o que era unha escola superior de arquitectura, non? Que tampouco tiñamos, os profesores non tiñamos experiencia ni nada disso, non? Bueno, en todo este momento, pois, supoño que terá recordos, eu teño tamén moi bons recordos. Gústame encontralo agora xa como un arquitecto prestixioso, desempeñando labores de moita responsabilidade na administración local de Santiago, levando a cabo parte do ideario que seguramente apareceu como sustancial na Escola de Arquitectura, o dereito á cidade, o conseguir, bueno, sistemas de relación entre os habitantes dunha población, etc. Eu recordo, teño algunos recordos, un deles me parece moi interesante con respecto á cidade de Santiago, que non tuve a ocasión de falarlo contigo, pero planteouse un problema moi importante en Santiago cando se construye a autopista. Eu participei en moitos actos, en moitas mesas, en contra precisamente da propia existencia da autopista. Era un momento onde moitos arquitectos, e moitos enxeñeiros, e moitas persoas tuvemos unha posición moi combativa con respecto á autopista. Pero no que afecta concretamente a Santiago de Compostela, a situación era particularmente complexa. Era complexa porque o primeiro trazado que había previsto da autopista de Santiago atravesaba prácticamente polo borde do que era o casco histórico, nunha situación que era totalmente conflictiva. Esperábase que eso tivera unhas consecuencias negativas para a propia población. Pasaba por diante do hospital, realmente toda esa zona de Santiago. E, bueno, afortunadamente, prodúcense as eleccións, hai unha nova corporación, aí entra de alcalde Xerardo Estévez, empezan a plantearse os problemas da cidade con outros criterios. Juan Luis Dalda, un profesor tristemente fallecido xa de moitos anos, participa con Xerardo e con Ánxel Viñas na elaboración do que era o plan de urbanismo de Santiago. Entonces, unha das primeiras decisións que tomaron foi cambiar o trazado da autopista, impedir que a autopista pasara precisamente por diante do hospital, atravesando e destrozando toda esa parte da cidade, e se trasladara ao lado o contrario. Correcto, o plan do 89, sí. Exactamente. Entón, esa decisión tan importante, pois claro, foi unha das motivos e das causas que permitiron que Santiago de Compostela tuvera unha conservación e mantivera o seu patrimonio dunha maneira máis ou menos cómoda. Bueno, estou me enrollando porque eso seguramente debía de explicarlo ti, pero vamos, eu estaba facendo un recordo deso e parecíame que era interesante o mellor desto. Porque Santiago viña de sufrir unha situación durante a dictadura moi triste, non? Eu tamén recordo o edificio Castromil, un edificio histórico pertenecente a un dos mellores arquitectos galegos
os anos 20, González Villar, había un edificio de Santiago que tiña mala fama. Era un edificio que tiña mala fama porque era un antigo Kiki, ¿no? Sí, o Kiki Bar, sí. O Kiki Bar, que era un bar de alegrías. Seguramente a Iglesia molestaba que houbera esa instalación ali, ¿no? Bueno, o caso é que todo confluía para que ese edificio se derribara. Había unha intención de facer ali unha plaza, que xa vimos a pouca fortuna que tuvo esa plaza, pero porque foi simplemente feita para construir un apartamento. Bueno, pues un grupo de arquitectos liderado por Rafael Baltar, Bartolomé, Anguiña, José Luis Martínez, fixéramos unha proposta que está aí. Recordo perfectamente. Sí, publicouse algo en algúns sitios. Entonces, esa situación en Santiago era bastante corriente, o sea, non se valoraban os aspectos que interesaban da arquitectura moderna. Era unha proposta tamén para evitar o derrubo, onde se incorporaba, se completaba a traseira, que estaba maltratada, se contemplaba o espazo da plaza, en fin, houbera sido outra cousa. Pois sí, xa o presentei, xa está, xa pode falar. A verdade é que, bueno, encantado de coincidir con Pepe e con compañeiros tamén, Fernando, en fin, amigos. Tamén temos a fortuna que nos acompaña Plácido Lizancos, o director da Escola de Cultura, tamén compañeiro nas lides aquelas da escola, non? Decía o oráculo de Delfos que recolle Píndaro, cando alguén o iba a consultar, decía: chega a ser o que eres, non? Eu creo que eu son un bo exemplo do que decía o oráculo de Delfos, e desde logo os que me coñecedes da época da escola, os dedes conta que no discurso que vou agora a desenvolver están seguramente a maior parte dos defectos que xa exhibía en aquela época de estudiantes, pero que tamén alguna vez tuve, non? Bueno, vou comenzar o título da charla de hoxe, bueno, evidentemente referido á declaración de Compostela como Patrimonio da Humanidade, e eu sempre doulle un pouco a volta, sempre pensei que efectivamente o patrimonio é moi importante, pero eu creo que a evolución do concepto sufriu considerables modificacións, non? Na línea justamente de incorporar os aspectos humanos e darlle máis importancia ás persoas, non? E eu creo que vou tratar un pouco de explicar pois como evoluiu un pouco este concepto. Bueno, a verdade é que vou empezar facendo, bueno, igual isto é unha deformación así na miña época docente, pero creo que axuda un pouco a entender. Hai 12 vou pasar rápido, 50 minutos resolvemos, vou pasar rápido por moitas cousas, pero sí me interesa contar un pouco, que vou falar en primeira instancia dos antecedentes da protección, para que sepamos desde onde ven a protección da cidade histórica de Santiago de Compostela, o que significa a Declaración de Patrimonio da Humanidade, tamén o dereito á cidade histórica, que é, bueno, digamos, unha parte do dereito á cidade toda, un concepto dos anos 70 que me parece fundamental. Vamos a facer un repaso das directivas, as instruccións e os manuales de UNESCO para ver un pouco como tamén desde a UNESCO, que é o organismo responsable da Declaración Patrimonio da Humanidade, vai incorporando, como sempre, con retraso, pero sí que vai incorporando, digamos, todos os avances da disciplina urbanística no análisis e nas propostas que se fan respecto ás cidades históricas. E, bueno, despois vou falar un pouco de cuestións ligadas justamente a este proceso de humanización do patrimonio, dando unha visión transversal do que significa desde o meu punto de vista a protección sustentable. Falarei de algúns conceptos que me parecen chave nesta cuestión, e moi por arriba, porque son cuestións xa moi técnicas, falando da importancia das infraestructuras, da importancia da asignatura pendente, eu creo, das políticas de protección en Compostela, como é a vivenda pública, e por último dos novos instrumentos que propón xa tamén UNESCO, como contarei, os plans de xestión. Tamén farei unha referencia a como efectivamente moitos dos problemas da cidade histórica resolvense fora dela, e por tanto hai unha matriz territorial e que o rural representa unha oportunidade. Aparentemente non hai conexión entre o rural e a cidade histórica, eu creo que sí, tratarei de explicarlo moi brevemente. Por último, un pouco a necesidade de xeneración de conocemento e a formación dos axentes, un pouco na línea de divulgar tamén os valores e as necesidades da cidade, tamén para que se xenere certa conciencia ciudadana, non? Se legitimen certas políticas. Eu creo que hoxe ademais estamos
justamente traballando en esta línea, ¿no? De divulgar, de favorecer a divulgación destes valores, ¿no? Para concluir un pouco justamente con este concepto que da titular Conferencia Humanidade do Patrimonio. Bueno, isto vou ir rápido, pero sí que me vou tamén parar brevemente, porque é interesante, en que o esquema pode ser complexo, pero sí que quería sinalar que a primeira, vou a partir de 1895, en plena Primeira República, cando a Real Academia das Artes de San Fernando modifica moi levemente os estatutos como excusa para retirar o calificativo de Real e chamarlle Academia de Belas Artes de San Fernando, e deciden a declaración da Colexiata Santa María de Sar. Bueno, en aquel entonces non era a BIC de Interés Cultural, é unha denominación actual, chamábase daquela Monumento Histórico Artístico, non? En los antons seguintes se declaran outra serie deles, como se veía, a Capela do Hospital Real, a Igrexa dos Amigos de Bonaval, o Pazo de Xelmírez, etc. Hasta que chega un momento que é crucial, en aquel momento, a redacción da Lei de 13 de maio do 33, relativa ao Patrimonio Artístico Nacional, que a lei, vamos, a Lei do Patrimonio do 33, non? Xa na Segunda República, é un documento que resulta clave porque digamos, reivindica a necesidade de que sexan as administracións que entutelen os edificios históricos e tamén, desde logo, todos os bens declarados, sexan materiais, en fin, inmobles, etc. Entón, digamos, a Lei de 13 de maio, pararei despois un pouco a Lei do 33, digamos, é un punto de partida absolutamente importante en este aspecto, non? Fixadevos que só 7 anos despois se declara a cidade de Santiago Monumento Histórico Artístico, que era a figura que en aquel momento existía, e ao nacemento do UNESCO de 1945, inmediatamente despois da Segunda Guerra Mundial, establece xa un cambio de escala nos elementos de protección, non? É certo que se continúan con ordenanzas, instruccións de limitación de perímetros, e se declarou no 62 o Camiño Francés como conxunto histórico-artístico, novamente facemos referencia a esa figura, ata que en 1972 xurde esta convención para a protección do patrimonio mundial de parte de UNESCO, donde se establecen os criterios necesarios para a declaración de diversos bens naturais, patrimoniais, etc., como patrimonio da humanidade, non? Establecendo un pouco o concepto de valor universal excepcional, que despois farei referencia a él, non? Por outra banda, na línea baixa se continúa a nivel local coa aplicación dos ámbitos de protección, dos 76, onde establecen un par de perímetros, o perímetro azul, o perímetro morado. Se continúa ca declaración de BIC como, bueno, daquela era tamén monumento histórico artístico do momento do monasterio de San Lorenzo de Trasouto, no 79, que é a última declaración, despois veremos, que se produce. E por último, aquí, en esta primeira, pues, unha declaración do Monte Pedroso. Bueno, a partir do 82, xa, digamos, no inicio da transición e do período democrático, non? Se aproba a primeira Lei de Patrimonio, en 1975, que, digamos, deroga a do 33, fixados que tivo unha vixencia, pois, de 50, casi 50 anos, non? E justamente no 85, é dicir, despois da presentación de unha proposta, porque a Declaración de Patrimonio de Humanidade se fai a demanda dos propios interesados, de facer unha amplia memoria documental, onde participou tamén a Escola de Arquitectura. Eu recordo que, bueno, pues, unha serie de estudiantes colaboramos no levantamento gráfico a escala 250 de todas as fachadas do ámbito declarado, dirixidos, por suposto, por un equipo de profesores da escola, e ata que efectivamente no 85, bueno, pues a Cidade Bella, o 4 de decembro, o Xerardo Espeute estaba en París, el sempre o conta, non? E recibiron a noticia, o 5 se publicou a declaración. El conta sempre que as campás de Compostela, pues todas soaron ao tempo aquel día, tamén para facer consciente a población da importancia daquela declaración, que en aquel momento pues, non se sabía moi ben. Parecía unha presea, parecía simplemente un premio para a cidade, non? Pero non se era consciente do significado que despois explicarei. Bueno, en fin, continuo contando o Camiño de Santiago, se inscribe o Camiño francés na lista do Patrimonio Mundial no 93, a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, en fin, todos os fitos que van facilitando desde o punto de vista
normativo e ordenancístico a protección da cidade, non? Hasta que en 2015 tamén se une á lista de UNESCO os Camiños de Santiago francés do Norte, e por último, xa seguindo as directivas da UNESCO en 2018 se desenvolven esas bases para unha xestión para o plan de xestión da cidade histórica de Compostela, que hoxe xa en 2021 acaba de ser rematado. Bueno, en fin, este é un resumen de declaracións do Monumento Nacional, Monumento Histórico-Artístico, actualmente Vic, que son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, como vemos en Compostela. A última declaración de 1979, ahora se está instruindo, bueno, en proceso a punto de rematar a declaración do conxunto de San Martiño Pinario. Hai clamorosas ausencias en esta lista, en fin, a administración patrimonial é moi prudente, ahora como vedes, desde os 79, pois só se está en proceso de declarar San Martiño Pinario, non? Bueno, UNESCO xa entendo que todo o mundo coñece o que é United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, é un organismo especializado de Nacións Unidas, da ONU. A propia ONU foi creada en outubro de 1945, como sabedes, por un grupo de nacións, bueno, 30 e pico nacións, que un pouco en resposta aos desastres da Segunda Guerra Mundial pois pensaron na necesidade de crear este organismo, impulsaron a creación un pouco para defender o patrimonio que fora destruído durante a guerra, non? Xa vimos que UNESCO foi quen desenvolveu esta primeira, digamos, legislación do 72, no que se establecían os criterios para declarar patrimonio de humanidade, que entre elas no 76 a primeira cidade que se declarou foi a cidade de Quito, que tiven a fortuna de colaborar na relación do presente desde hai apenas un ano plan de xestión do seu centro histórico. Bueno, aquí puxen unha foto da maqueta da sede de UNESCO en París, que basicamente é un edificio de Marcel Breuer, o arquitecto xermano norteamericano, xermano que era afincado finalmente en Estados Unidos, de Bernard Cerfus, un arquitecto local, e do ingeniero arquitecto Pierluigi Nervi, un gran proxecto que, bueno, está construído en París. Falaba en esa cronoloxía que presentei ao principio da Carta de Atenas do 31, que é un documento fundamental. Bueno, que nace bueno, do impulso de Gustavo Giovannoni, que é este home de aquí da dereita, arquitecto, urbanista, un pouco, xustamente, en 1931, bueno, a mesma idea que nace UNESCO no 45, un pouco para responder aos desastres da Primeira Guerra, da Gran Guerra, non? Da Guerra do 14, con criterios un pouco heredados do seu mestre, este home que está aquí á esquerda, Camilo Boito, que foi un actualizador do pensamento, bueno, por lo menos buscou o sincretismo entre o pensamento de Ruskin e o de Violet de Leduc, ¿no? E en ese sentido Giovannoni, fixo discípulo de Boito, incorporou un pouco a visión urbana, incorporou un pouco a visión da cidade histórica, do conxunto, que ata o momento estaba moi centrada basicamente na concepción do monumento como elemento aillado, non? Esta lei prácticamente estivo vixente, ou tuvo vixencia uns 20 anos, ata que xustamente a Segunda Guerra Mundial dixeron obsoleta, porque as destruccións masivas de todo o patrimonio europeo provocaron unha reflexión colectiva que xustamente foi o que deu lugar a Nacións Unidas e a UNESCO, non? Pero hai que sinalar a importancia desta Carta de Atenas, posto que foi un antecedente moi importante dos criterios que despois foron vixentes na defensa do patrimonio tamén en Santiago de Compostela, non? Esta Convención do Patrimonio Mundial establece unha dúcia de criterios, entre eles sinalo o 1, o 2 e o 6, porque foron xustamente os que consideraron fundamentais para a declaración de Santiago de Compostela, non? Leídos aquí, son moi xenéricos, representaron a obra mestra do xenio creativo humano, exhibir un importante cambio de valores humanos, estar asociado directo ou tangiblemente con eventos ou tradicións vivas, con ideas ou creencias, con obras artísticas e literarias de importancia excepcional. En este criterio 6, xustamente, xa se apuntaba a importancia do propio camiño, digamos, como elemento configurador de identidade histórica e desde logo patrimonial da cidade de Compostela, e de feito foi o criterio 6 o que despois deu lugar posteriormente, como vimos na cronoloxía inicial, a declaración dos camiños de Compostela. Pero xa en esta declaración de Compostela aquí xa están os tres criterios, os conceptos
explícitamente referidos ao centro histórico, e les chamaban en aquel momento la ciudad vieja de Compostela, como Pedro de Nade. Fixadvos tamén en que o propio concepto de partida definitorio da cidade, non? O se chamaríamos de cidade histórica, nin ciudad vieja, nin casco histórico, nin casco bello, como pasa en algunhas cidades. Nos parecen, que nos ocupamos destas cuestións, termos adecuados, preferimos falar de cidade histórica. Pero na declaración do 85 se falaba da ciudad vieja de Compostela, como se fala tamén da ciudad vieja de La Habana, ¿no? Entonces nos parece que o concepto viejo é un concepto inadecuado e que ten esa componente peyorativa que non facilita unha percepción, digamos, positiva do que debe ser unha cidade histórica, ¿no? Que no fondo non deixa de ser un centro fundamental da vida originaria das cidades que posúen estes centros históricos. A declaración, como vedes, tiña estes dous perímetros, o perímetro delimitado, que colle algúns dos camiños tamén de Compostela, e despois o buffer, digamos, a zona de amortiguamento, que é o buffer zone, que é a zona vertebral, que é esta zona azul, onde había unhas precaucións menores, pero que tamén efectivamente había que ter en conta, non? Fixados no criterio 6, como dicía, o ben patrimonio proposto está asociado cun dos maiores temas da historia medieval, que é justamente o Camiño de Santiago, non? Que pasou despois do 85? Que consecuencias hubo desta declaración, da que se cumplen 36 anos este 5 de decembro? Bueno, pois hubo un inicio de un proceso de valoración da propia ciudadanía, que moitas veces non era consciente do valor do seu. Bueno, isto é un tema, en fin, que en Galicia daría para tesis doctorais, non? E a propia clase política, responsables da xestión, tamén foron tomando conciencia progresivamente. Dende logo, supuxo unha proxección internacional grande e unha consolidación como destino de turismo cultural que, como sabemos, ten dúas caras: o turismo cultural, das que despois falaremos, en fin, a parte espléndida, que xenera coñecemento e xenera beneficios para a cidade, outra que non. A creación do Consorcio de Santiago no 93, outra das consecuencias, Consorcio de Santiago, que é un órgano interadministrativo onde eu traballo, onde hai 29 anos, que se ocupa basicamente da xestión do ben declarado e non que participan as tres administracións: a Administración Xeral do Estado, a Administración Autonómica e a Administración Municipal. En cuarto lugar, xenerou un proceso de concienciación da ciudadanía da necesidade de penalizar, que finalmente se conseguiu tras unha longa batalla, tamén gracias á valentía de Xerardo Estévez. No ano 1994 hai fotos anteriores das que todos coñecemos, están nas redes, non? Da Praza do Obradoiro como un aparcadoiro onde había centos de coches, non? Ou das rúas da cidade histórica, bueno, utilizadas polos vehículos rodados como se fora calquera outra parte do viario rodado da cidade, non? Por fortuna, eso cambiou no ano 1994 e, obviamente, a declaración da UNESCO foi un impulso importante. E, por último, o impulso ás políticas protectoras. Bueno, hai o inicio da reacción do Plan Especial de Protección no 97, que se redactou conxuntamente tamén con o novo Plan Xeral, e no que, como ben decía o profesor Casabella, participou un pouco inspirado, digamos, polo coñecemento, a sabiduría do mestre Juan Luis Dalda, non? En este proceso, bueno, pues fitos importantes, como decíamos, a cidade vieja, cidade histórica patrimonialidade, o Camiño de Santiago, falamos no 87, o primeiro itinerario cultural europeo, por fin Patrimonio de Humanidade no 93, a Cidade Europea da Cultura, que tamén deu un interesantísimo impulso no 2000, e a nivel local falamos da aprobación do Plan Xeral, un documento fundamental para preservar o centro histórico do 89, como decíamos, e contaba moi ben o profesor Casabella, que conseguiu que efectivamente a autostrada fora por outro lugar e plantexou unha serie de estrategias que restaron tensións que existían previamente sobre o ámbito histórico, non? A creación do propio consorcio, como dixen, o programa de infraestructuras, o plan Ponte de Axudas á Rehabilitación, no que nós empezamos a traballar cando chegamos ali, que basicamente inyectaba cartos públicos para a rehabilitación privada de vivendas, a aprobación finalmente no 97 do plan de protección e rehabilitación, que ahora se acaba de revisar, e finalmente en 2021, mes de xullo, a aprobación do plan de xestión, que é o documento que UNESCO, a última exigencia de UNESCO,
cando detecta que efectivamente moitos documentos se quedan en papel mollado e necesitamos que se xestionen de modo efectivo. Bueno, facemos aquí un esquema das tres declaracións de patrimonio da cidade, de patrimonio mundial, que é a propia cidade, o Camiño francés e o Camiño Norde son as tres declaracións de patrimonio mundial, cosa que, bueno, non todas as cidades ocurren, de logo. En setembro de 93 se constitúe este Grupo Cidades Patrimonio da Humanidade de España, onde eu teño a fortuna de representar o consorcio nas reunións do grupo e tamén nas reunións de xestores que convoca o Ministerio, onde hai un intercambio moi importante de coñecemento entre os técnicos destas 15 cidades que vedes aquí. Isto foi unha reunión, a última que eu organicei en Compostela, un pouco falando justamente dos plans de xestión, non? Bueno, pois asisten as 15 cidades, xente do Ministerio, en fin. E digamos, este intercambio de coñecementos entre cidades é extremamente interesante para os técnicos. Teño que decir aquí que cando eu empecé a colaborar e a participar, sorprendeume a magnífica e excelente profesionalidade de todos os técnicos, arqueólogos, historiadores e arquitectos que traballan nos centros históricos das cidades Patrimonio da Humanidade, o sea, profesionais que, por decilo de un modo llano, o sea, na rúa valerían o doble, no sentido de que moitas veces hai unha infravaloración do traballo dos técnicos da administración. Parece que somos todos funcionarios que cumprimos o horario e marchamos para casa. Vos aseguro que os técnicos destas cidades son xente que presenta ponencias en congresos absolutamente lúcidos, con unha capacidade de análisis espléndida, grande sentido estratégico, grande capacidade de traballo e que sempre están a última, é dicir, un auténtico luxo desde o meu punto de vista. Bueno, os obxectivos do grupo xa imaginades, aunar esforzos, defender intereses comuns e tamén, bueno, reclamar axudas do Ministerio pois para contribuir a, digamos, ao mantemento das cidades, posto que é unha tarea que sobrepasa un pouco as capacidades dos propios municipios, non? En definitiva, a quen poidera pensar no seu día que a Declaración de Patrimonio da Humanidade era un regalo, era unha presea, era un título que se consigue e se mete nunha vitrina, é dicir, como aquel que gaña os 100 metros lisos nunha olimpiada, ala se foi, para sempre a medalla. Non, en este caso, UNESCO exixe que aqueles 8,94 ou 9 segundos que fixechen aquela olimpiada os sigas facendo ao longo do tempo, non? E, polo tanto, non é unha broma, hai que desenvolver políticas, continuar, seguir os consellos e, digamos, tamén teñen, certo que teñen un organismo que é ICOMOS, que, bueno, en fin, coñecedes seguramente, que se encarga tamén de vixiar, pero é certo que moitas das declaracións se poden perder, vamos, as declaracións se perden. De feito, Ávila, por exemplo, e este sería o tema tamén de outra charla, como consecuencia de un edificio que construiu o gran arquitecto Rafael Moneo diante da porta de Santa Teresa, estivo amenazada de perder a declaración. Bueno, se coñecedes a Ávila e coñecedes o edificio de Moneo, a min sorpréndeme todavía hoxe que Moneo fixera eso que fixo, porque é un arquitecto reconhecido que eu respeto moito, non? Sin embargo, ese edificio supuxo casi a perda da Declaración de Patrimonio da Humanidade por parte de Ávila. Tuveron que poñerse a desenvolver o seu plan de xestión, en fin, se puxeron firmes, non? E eu quero introducir aquí un concepto que non está directamente ligado á idea de conservación patrimonial, si un pouco digamos, as vanguardas do urbanismo dos anos 70, que é o dereito á cidade, e dentro do dereito á cidade, como decía, o dereito á cidade histórica, non? É un concepto que desenvolveu Henri Lefebvre, este autor que coñecedes seguramente, en este libriño que poño aquí, e que establece conceptos como que, frente á conversión da cidade non a mercadoría, o servicio exclusivo dos intereses de acumulación de capital, é necesario restaurar o sentido da cidade, instaurar a posibilidade do bon vivir para todos, de facer da cidade o escenario de encontro para a construcción da vida colectiva. Bueno, isto é unha frase extraída do libro, entre outros moitos conceptos, pero quería sinalar a importancia de varios autores, de dous ou tres autores que vou contar aquí, que me parecen cruciais no plantexamento que eu reivindico como necesario para a conservación e a revitalización das cidades históricas. Posteriormente, en 1973, Harvey incide
neste concepto de dereito á cidade, en este libriño, que na versión original é Social Justice and the City, na versión castelá, Urbanismo e Desigualdade Social, donde di que o dereito á cidade non é simplemente o dereito de acceso que xa existe, sino sobre todo o dereito a cambiarlo. E que a creación de novos espacios urbanos comuns dunha esfera pública con participación democrática activa require remontar a enorme onda de privatización que ten sido un mantra dun neoliberalismo destructivo. O noso profesor Horacio Capel, o malagueño Horacio Capel, no 74 publica este libriño Capitalismo e Orfebrería Urbana en España, que era un dos nosos libros de cabeceira tamén, Urbanismo na Escola de Arquitectura, donde fala da produción do espacio urbano da sociedade capitalista, fala dos equilibrios entre os axentes privados e os axentes públicos, e dice que lamentablemente, a pesar das legislacións do solo, os axentes privados están tendo máis peso que os axentes públicos, non? Que reivindica o necesario equilibrio, entre outras cousas que dice. E por último, un autor crucial, tamén inspirador do espírito que está detrás do plan especial de Compostela, e que efectivamente invitamos, estivo ali en Compostela, tivemos a oportunidade de coñecelo xa maior, porque isto foi en 2013, o sea, uns 6 anos antes de fallecer, lamentablemente, que Giuseppe Campos Venuti, que en este libriño, que para nós é unha biblia, Urbanismo de Austeridade, reivindica a necesidade do fin do crecemento indefinido das cidades favorecido polo capitalismo desregulado, critica o réxime inmobiliario capitalista, a necesidade de centrarse no cuidado do existente e moi particularmente dos tecidos históricos, aproveitando o capital fixo das cidades históricas e mobilizando as viviendas baleiras. Todos estes principios, e algúns máis que desenvolven o libro, tuveron como paradigma o plan de Bolonia, que é un plan tanto do ano 73-74, iniciado e rematado uns anos despois, é dicir, paralelo á escritura desta reflexión, non? E que é un plan fundamental, posto que, efectivamente, tamén é certo que había un concello comunista, con afán de exercer a súa capacidade de xestión e con criterios deste tipo, non? Este é un plan que eu creo que está tamén detrás, é un inspirador do plan de Compostela, por lo menos das partes positivas que defende o plan de Compostela. Quería facer esta invitación á política, porque a política no sentido do que falaba este señor da dereita, non? Amigo deste da esquerda, que non tal Platón. Aristóteles, como sabedes, na súa política fala de que efectivamente a polis debe ser gobernada con criterios sociais. O estaba dicindo de un modo moi sintético, evidentemente, non? Pero este concepto da política de Aristóteles me parece necesario reivindicarlo, nós que nos dedicamos a xestionar as cidades, non? As cidades, en este sentido, son a herdanza máis directa que o réxime anterior deixou no Estado. Para min é unha asignatura pendente da democracia, a correcta xestión das cidades, a pesar dos exemplos, magníficos exemplos que existen. E, bueno, eu penso que a transición non foi o que debía ser en este sentido, e que o urbanismo todavía ten moito que avanzar en este aspecto, non? Por eso digo que gañaron pesos cidadáns, pregunto aquí abaixo, respecto a outros axentes urbanos na conformación da cidade nestes últimos lustros, como reivindicaba Capel, Horacio Capel. Non é posible que as eleccións municipais sexan a cota máxima que os cidadáns podan optar a un goberno na construcción das cidades ou unha democracia. É dicir, fai falta todavía avanzar moito na xestión das cidades e tamén na xestión das cidades históricas. Eu teño a convicción de que as loitas políticas do século XXI, neste sentido, digo que serán sempre dentro do urbanismo. Bueno, continúo con esta frase dunha conferencia que está colgada na rede de David Harvey en xunio de 2016 en Sao Paulo, donde di que as cidades converternos en un medio para que o capital excedente estancado nos fundos bancarios poda investir. E dice que as cidades non están organizadas para que a xente poda vivir con calidade de vida, mas que para que o capital poda producir o maior beneficio. E isto é un fenómeno que as cidades históricas lles fixo moito daño e do que hai que ser moi conscientes. De feito, hai un alto grado de insatisfacción digamos, do dereito á cidade dos seus habitantes, no caso das cidades en xeral, pero particularmente, xa que estamos falando desto, das cidades históricas. É obvio que hai un dereito a vivenda que está insatisfeito, un dereito a un medio ambiente san,
a auga e alimentos, o traballo, a proximidade de residencia e traballo, a mobilidade democrática, a enerxía accesible, o espacio público, telecomunicación, cultura, educación, a atención sociosanitaria, comercio e proximidade. Todos nós somos cidadáns, vivimos en cidades, e sabemos que para a consecución deste bon vivir, desta satisfacción do dereito á cidade, son necesarias hoxe moitas máis cousas do que facía as que eran necesarias no século XIX. Vamos a facer un repaso rápido, entón, polas convencións de UNESCO, que, como veredes, incorporan progresivamente estos conceptos. Esta primeira de novembro do 72, que é a protección do patrimonio natural, cultural e natural, onde se establece os criterios para a declaración de patrimonio da humanidade, fala dos monumentos, das obras arquitectónicas e con moito dos conxuntos e grupos de construcción, pero claramente ten unha visión monumentalista. Vamos a pasar rápido, En segundo lugar, no 76 publican esta recomendación relativa a salvaguardar dos conxuntos históricos, é dicir, reflexionan, e xustamente a raíz de esta recomendación foi cando se declara a cidade histórica de Quito del patrimonio da humanidade, xa pensando nun conxunto histórico tradicional e nas cidades históricas ou nos antigos barrios. Ata 2005 non se produce ninguna aportación, pero si se desenvolve os criterios máis pormenorizadamente do que se chama VUE, valor universal excepcional, que é o valor que se reivindica como necesario para conseguir esta declaración, e se incorpora isto que eu teño aquí sinalado, a planificación urbana. É dicir, xa se considera que os documentos de planificación son fundamentais para manexar a xestión adecuada das cidades históricas. Estas directrices prácticas de 2008 para a aplicación da Convención do Patrimonio Mundial novamente aclaran o necesario para que unha cidade se considere, ou un ben se considere que aporta este valor universal excepcional, e se di que debe contar con un sistema de protección e xestión adecuado que garantice a súa salvagarda. É dicir, cada vez está máis claro que son necesarios instrumentos e que isto se produce a través de diversos atributos como uso e función, é dicir, o uso da cidade histórica pasa a ser un elemento fundamental, non só os monumentos e as vivendas, sino como se usa a cidade, si hai un uso preferentemente residencial ou hai un uso terciario, e isto tamén conscientes de que os procesos de terciarización nas cidades históricas están facendo moito daño e hai que revertilos, non? E insiste tamén nas técnicas e sistemas de xestión. En 2011 esta recomendación sobre a paisaxe urbana histórica, a definición de paisaxe urbana histórica é unha novidade dentro da perspectiva que establece UNESCO, e xa fala, como vedes, do contexto urbano xeral, do medio xeográfico, do ambiente urbanizado, infraestructuras, superficies subterráneas, espazos abertos e xardíns, outros elementos de estructura urbana. Fala da necesidade de redactar un plan xeral de desenvolvemento sostible e de preservar a calidade do medio ambiente, promover a diversidade social. Fixadevos que é importante, UNESCO, que originalmente falaba de monumentos, ahora está falando de promover a diversidade social, un elemento fundamental tamén en Compostela, o sea, evitar o sesgo social, a expulsión da poboación máis desfavorecida económicamente e, por lo tanto, a xentrificación, que é un fenómeno que todos coñecemos, non? Un enfoque basado nunha relación equilibrada e sostible entre o medio urbano e o medio natural. Novamente, un concepto que aquí non se fala directamente del, que é o metabolismo urbano, que é fundamental para a consecución da calidade de vida tamén nos centros históricos. E, por último, xa en 2014, este manual para a xestión, onde se establece, se define a figura do plan de xestión e se exixe a redacción de plans de xestión, pouco a pouco, todos os centros históricos. Compostela, como vos dixen, ahora en este xullo acaba de rematarlo. En definitiva, estamos falando xa non só de monumentos, sino de servicios, infraestructuras, regularización do espacio público, habitabilidade, medio patrimonio. O que é patrimonio da humanidade non é só a catedral e o seu entorno, como decía inicialmente a declaración do 85, sino que pasan a ser todos os cables que hai por debaixo da rúa, os pavimentos, as rúas, tamén as persoas, a diversidade social. En fin, un concepto que claramente se amplía na línea de considerar que as persoas son realmente importantes. En fin, incorpora, por tanto, esta cualidade da humanidade do patrimonio, o sea, o patrimonio da humanidade incorpora estas cualidades da humanidade do patrimonio.
obxectivos, metabolismo circular, eficiencia enerxética, mellora da habitabilidade, diversas propostas que establece agora o plan de xestión, a escala territorial, urbana, patrimonial e habitacional, bueno, con diversas propostas, entre elas fundamental a necesidade da vivenda pública, non? Falamos de que é moi importante en este sentido a rehabilitación, tema no que nos levamos traballando moitos anos, pero non a rehabilitación, nos estamos subvencionando con cartos públicos a rehabilitación privada. Hai que decir que este proceso de subvención pública a rehabilitación privada xenerou en Compostela, en estas 3 décadas que levamos traballando, un proceso de expulsión da población, de xentrificación e de inflación dos precios que realmente foi conseguir todo o contrario do que originalmente se perseguía. É dicir, é necesario hoxe en día facer propostas de rehabilitación social non especulativa, é dicir, de facer rehabilitación pública en edificios públicos e versus a rehabilitación, o que eu chamo rehabilitación especulativa subvencionada, que foi lamentablemente o proceso que nos protagonizamos. É dicir, nos subvencionamos procesos de rehabilitación que se convertiron en especulativos e que deron en que hoxe a cidade histórica, no propio diagnóstico do plan de xestión, teña prácticamente os mesmos problemas que cando iniciamos hai 30 anos. Isto realmente para nós é bastante desesperante e non é moi motivador, non? E evidentemente esta reivindicación da democracia espacial, é dicir, do dereito á cidade histórica e a non segregación espacial e social, a non expulsión de determinados sectores da poboación e da diversidade social que reivindicaba xa a UNESCO en moitos dos seus escritos, non? Xa falábamos do metabolismo urbano, da transición hidrolóxica, ter en conta a cidade como un ser vivo, falar da eficiencia enerxética, do aspecto medioambiental, de reducción da pegada de carbono, en fin, podíamos falar moito desto, pero isto, curiosamente, non? Si Raskin levantara a cabeza, diría, pero si eu estaba falando da conxelación das ruínas e en que fomos a parar, non? Hoxe en día a defensa da humanidade, do patrimonio, das cidades patrimonio da humanidade consiste tamén e sobre todo en estas cousas, non? Lamentablemente non sempre os gestores políticos acertan. Eu quero facer aquí referencia a un libriño dun bo amigo meu, el catedrático de Economía na Universidade da Laguna, Federico Aguilera Clink, un soriano afincado en Canarias, onde hai moitos anos, hoxe xubilado, pero que con unha grandísima lucidez en este libriño, Calidade da Democracia e Protección Ambiental en Canarias, fai un decálogo, este decálogo de deterioro, de decisións autoritarias, indicadores do deterioro da calidade democrática, onde eu sinalo 2 dos 10 puntos do decálogo. A declaración fraudulenta do interese público, que lamentablemente inspira moitas das accións decididas por os propios responsables políticos e que realmente persiguen intereses espurios e non o interese público, que realmente no ámbito da cidade isto fixo moitísimo dano. E por último, despilfarrar os fondos públicos ou financiar as infraestructuras que non son necesarias. Isto tamén as cidades históricas xenerou moito dano. Xa estamos falando de que hoxe para conseguir, para chegar a esta consecución do bo vivir, é fundamental no ámbito do metabolismo todo o tema dos servicios de infraestructuras, o abastecemento de augas, o saneamento, a xestión de residuos sólidos urbanos, outro gran tema do que poderíamos falar moito, non? E que hoxe en Compostela se está revisando, pero en fin, sempre desde a xestión privada concesionada, o cal dificulta moitísimo exercer o control necesario do que sería desexable, non? Facer, non? En relación a enerxía, pois, os temas de electricidade, gas, alumbrado público, decimento térmico, requiren tamén de, digamos, un exercicio de control por parte da administración, e o ámbito da mobilidade tamén con estes aspectos que afectan moi directamente a xestión dos ámbitos históricos. Xa vemos que os retos teñen que ver con a abastecemento da auga, saneamento, electricidade, telefonía, os residuos sólidos urbanos e a implantación de novos servicios, bueno, cas dificultades que impón o marco normativo, a pesar de que, bueno, pues hai algúns intentos, como este Plan Director de Infraestructuras, está unha foto de octubre de 2011, donde constituímos, eu era o coordinador desta Comisión de Infraestructura da Cidade Histórica, que finalmente quedou en nada, os cambios de goberno e as crisis de goberno e tamén a falta de rendibilidade política desde o punto de vista dos xestores que ten este tipo de plans onde se plantexa unha inversión total de 120 millóns de euros a 10 anos, eso é unha avaliación que fixemos nós, pois fai que non o vexan claro, é dicir, todo que non sexa a 4 anos, e claro, se non se inician estas cousas, pois nunca se rematan, non?
e así seguimos, non? Houve un plan de acción inmediata que eu redactei con compañía de un técnico externo, de un ingeniero, donde negociamos longamente coas proveedoras de servicios moitas cuestións relativas ao, bueno, a desaparición do cableado, ao soterramento das instalacións, etcétera, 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 que finalmente, bueno, pois foi un traballo tirado ao lixo porque ninguén o está levando a cabo, non? Si fixemos moitas intervencións de regularización do espacio público histórico que non teñen a intención de non teñen só a intención de mellorar o aspecto da superficie acabada do espacio urbanizado, sino sobre todo a incorporación de novas infraestructuras. Esta é unha foto dunha obra que coordinei eu que digamos, renova as vellas conduccións de auga potable desde os depósitos máis altos da cidade e que por problemas de sobrepresión, etc., están xerando moitos problemas de abastecemento na propia sede histórica. Pensade que na rede en Compostela e particularmente no centro histórico a propia compañía, que despois se viu implicada en problemas judiciais graves, como sabedes, a Coagest, recoñecía unhas perdas de agua potable dun 25% do caudal. Estamos falando de moitísimos millóns de metros cúbicos ao ano que non só é un dispendio que non nos podemos permitir, sino que aparte fan moitísimo dano ao subsolo, non? Bueno, aquí hai uns exemplos de reorganización do espacio público histórico onde o máis importante, como digo, está por debaixo, non? Há cuestións de orden estratégico respecto ao plan director, que, bueno, non vale a pena insistir. O programa da pedra que pisas, que é un programa de mantemento do pavimento que sufre diariamente as agresións dos vehículos que levan mercadorías ás tendas, aos negocios, aos bares e aos supermercados do ámbito histórico, e, bueno, nós temos que responder un pouco con este programa que é permanente, non? E, como decía ao inicio, a vivenda pública que é unha asignatura pendente na medida en que realmente o que fixemos en canto a vivenda foi, como xa sinalei antes, inxectar cartos públicos a través de subvencións na rehabilitación privada. Esta foto, bueno, e iso xenerou ese proceso, digamos, de expulsión de población e de xentrificación que xa comentei. Este foi o único caso que conseguimos negociar donde, falando coa propiedade, conseguimos unha cesión por 45 anos, en fin, facendo os cálculos do que nós íbamos a investir na rehabilitación do edificio, e nos xestionamos en un aluguer social estas 3 vivendas que salen en este edificio, non? Pero non conseguimos ir máis alá dese exemplo puntual. E respecto á amenaza do turismo desregulado non vou a decir nada que non seipamos, posto que hoxe as cidades están plagadas de unha oferta turística que ocupa vivendas que no ámbito histórico de Compostela e en todos os ámbitos históricos valen ouro, porque nós necesitamos que o casco, que a cidade histórica, chamado casco histórico, a cidade histórica, sexa habitada, sexa unha cidade habitada. E seguimos no mismo 14% de vivendas baleiras, excepto que son outras, non? Pero seguimos na mesma porcentaxe de vivendas baleiras que cando empezamos hai 30 anos, e non só eso, sino que non temos datos ao momento de cantas vivendas que nós subvencionamos con cartos públicos están en estos momentos sendo postas en alugueres de curto plazo, é dicir, Airbnb, aluguer turístico, o cal, claro, representa un fraude inmenso, non, ao erario público, pero non hai capacidade de control ou non hai vontade de control, non? Por último, os novos instrumentos, falamos do plan de xestión, este era a portada do documento de bases de hai 2 anos, esta é a portada xa do documento rematado, ahora de xulio de 2011, en fin, donde se plantexan estrategias. Bueno, primeiro, se fai un novo diagnóstico. O documento está colgado na rede. Eu, a quen teña interese, lle recomendo a lectura porque fai un ayornamento crucial do plan especial da cidade histórica, tan premiado, que o Premio Europeo de Urbanismo, etc., de Juan Luis Dalda, e ofrece sustanciosos diagnósticos de todo o que fixemos respecto de políticas de vivenda, etc., e un pouco plantexa as estrategias de futuro, en fin, o que temos que facer no futuro, non? Respecto ao metabolismo, como decía, etc. E tamén evidencia moitos dos nosos fracasos, hai que decirlo así. Ainda que seguramente aos responsables políticos isto non lles gusta decirlo. Respecto á matriz territorial, hai que decir que moitos dos problemas da cidade histórica
se resolven, efectivamente, moitas veces fora dela, en esta matriz urbana e territorial, e que o rural de Compostela representa unha oportunidade única para o cambio de paradigma nas políticas de vivenda e tamén respecto a outras cuestións como son a soberanía alimentaria, por exemplo, ou como é a mobilidade, ou como é o abastecemento de auga potable, porque digamos, todas as iniciativas que se podan plantexar no rural poden ser autosuficientes desde o punto de vista do abastecemento, tamén da xestión de residuos, tamén da produción enerxética e tamén da mobilidade. Por lo tanto, isto restaría moitísima presión tanto a cidade central nova como particularmente a cidade histórica. Hai unha transversalidade moi importante en esta cuestión e por isto falo da matriz territorial que efectivamente resulta fundamental. Vedes que este iluminado aquí está o ámbito declarado, pero que Compostela, creo que na provincia de Coruña é o segundo concello en superficie de rural despois de Bergondo, e en Galicia é un dos que máis superficie de rural ten. Un rural que está absolutamente abandonado e que é unha oportunidade que, insisto, debemos recuperar. Esta é unha foto do tema. Esta estrategia verde que forma parte do plan de xestión, que está ligado ao control do ciclo da materia orgánica e da auga, en definitiva un metabolismo urbano asumible, é crucial na, como digo, consecución deste bon vivir. En definitiva, unha cuestión que estábamos empezando a falar dos monumentos e acabamos falando do equilibrio, do necesario equilibrio económico dunha cidade como Compostela que require de un cambio do paradigma actual, posto que o sector primario en Compostela representa un 2% da súa economía, como digo, rural é unha oportunidade, o industrial un 21%, a industria agroalimentaria, madereira, fabricación de vehículos, telecomunicacións e algunhas industrias culturais, pero o terciario sigue tendo un peso excesivo e isto xenera moitísimas tensións nas dinámicas urbanas. O comercio, o turismo, que representa un 26,5%, bueno, estos son datos de hai 2 anos, pero en fin, aproximadamente andará por aí do PIB local, a rehabilitación e a restauración, a administración pública, etc. En definitiva, os ovos están distribuídos deste modo e eu reivindico, insisto, como parte da necesaria defensa e reivindicación da humanidade e do patrimonio da cidade histórica esta necesidade de reequilibrio das actividades económicas. Por último, decir que todo isto é moi importante contalo, ningún adiante iniciativas que non sexan hexemónicas, que non sexan reclamadas previamente pola cidadanía. Estaba recordando alguna frase del Jaime Lerner, o exalcalde de Curitiba, arquitecto da cidade brasileña de Curitiba, autor dese coñecido e famoso libro da acupuntura urbana, donde decía efectivamente que él non levaba adiante iniciativas que non foran previamente demandadas pola poboación. Entón, a súa función era xenerar escenarios donde a xente demandara as políticas e entón tiña un éxito seguro. Isto é un fracaso, isto representa un fracaso de moitas políticas en moitos concellos, posto que se sacan adiante iniciativas que non son demandadas previamente, porque se renuncia ao traballo de pedagogía, a este traballo de formación de todos os axentes implicados nos procesos, como son non só a cidadanía, desde logo en primeira instancia, tamén os responsables políticos e tamén, por suposto, os oficios, as empresas. En este sentido, nós tamén incidimos en esta línea con esta proposta de formación de centro de referencia en materia de rehabilitación que está xa rematado, unha obra de Víctor López Cotelo e que está xa funcionando, formando novos traballadores nos oficios necesarios á rehabilitación e á restauración. E isto é unha labor, insisto, moi importante. Por último, simplemente decir que cando se cumpriron 30 anos nos reunimos organizamos un acto de celebración dos 30 anos no que participou Xerardo Estévez, todos os alcaldes hasta o momento, en fin, houve unha recepción cidadana e na reunión cos diseñadores gráficos para diseñar a campaña insistimos moito en esta cuestión. Isto foi hai 6 anos, non? Na cuestión de que realmente a cidade histórica debe ser para as persoas que habitan e que, polo tanto, debemos camiñar hacia a humanidade de patrimonio, non? Esta idea dos corazóns de Compostela, da Compostela das persoas, convivindo en armonía tamén cos monumentos e ca cidade declarada Patrimonio da Humanidade que finalmente alcanza a humanidade do patrimonio. E isto era o que quería decir. Basicamente, moitísimas gracias por a atención. Descoñezo o tempo que ocupei, pero entendo que estarei nos 50-55 minutos que esperaba. Moitísimas gracias pola paciencia, pola atención,
e a súa disposición, a vosa disposición para falar do que queirades. Eu non teño presa algunha, a que nos diga a xente da casa. Gracias. Desencarna? Non, tenes que coas máscaras non coñezo a nadie. Bueno, se alguén se anima, eu, a verdade que, en fin, como vos dixen, aos que me coñecedes de anos, evidenciei os mesmos defectos que xa tiña, é dicir, teño esta tendencia a contalo todo, que despois se embarullan poucas cousas e din moitos datos. Igual xa contei todo e non hai nada máis que explicar, que non pode ser, pero, en fin, todo o que queirades, non? A ver, trataxe tantos temas que... Claro. Isto sí. dá para moito tempo, pero a mí o que me chamou a atención é esa sensación de derrota, de desilusión que se manifesta, o sea, realmente o grandísimo esforzo que se fixo durante os últimos 30 ou 40 anos non sirve para nada, podemos dicir. Aprendimos moito, eso sí. Pero o certo é que as cifras, pero insisto, hombre, non quixen aturullar máis con datos do plan de xestión. O plan de xestión establece, bueno, digamos, analiza unha serie de datos que xa analizaba o plan especial polo que nos regimos ata o momento, e os datos son demoledores. É dicir, insisto, se mantén o mismo número de vivendas vacantes, segue habendo un porcentaxe altísimo de comercios, de baixos comerciais, hai 711 vacíos, máis ou menos os mismos que había cando empezamos a traballar, que son outros, pero sigue habendo os mismos, non? E realmente o que hai é maior número de vivendas, bueno, en fin, hai un montón de cuadros que teño que non era cousa tamén de atullar os datos, non? Pero o certo é que, aínda que hai máis vivendas, o número de vivendas aumentou por mor das iniciativas de vivenda de nova planta na periferia do centro histórico, moitos dos exemplos que coñecedes, non? Algúns deles premiados, como... pero, sin embargo, a porcentaxe de vivendas baleiras se mantén. Significa que se retiramos todas esas vivendas novas, no ámbito histórico a porcentaxe subiu realmente, non? Hai un proceso de xentrificación imparable, é dicir, en estes momentos só vive na cidade histórica xente con capacidade económica suficiente como para pagar os precios dos pisos que teñen alcanzado ata 6.000 euros ao metro cuadrado, alugueres que chegan aos 10 euros metro cuadrado, en fin, falamos de 1.000 euros por un piso de 100 metros. Bueno, para Compostela xa non está mal, non? Ou de 600 euros por un piso de 60, non? Falamos da desaparición do comercio tradicional dramática, as librerías que desapareceron, Fernando. Sabes moi ben, porque fuche autor dun dos proxectos máis significativos dunha librería en Compostela nos últimos anos, pechada, a librería González, a pesar do voso esforzo por dignificar aquele espazo, que foi fantástico aqueles anos que pudimos disfrutar da librería, está pechada, pero están pechadas todas, é dicir, falando con unha das librerías últimas que pechou, que está enfrente do meu traballo, do consorcio, as fillas do propietario, bueno, do propietario, vamos, do empresario, porque non eran propietarios do local, decían, non, mira, aínda que nos subvencionárades íntegramente o aluguer, non poderíamos soster a librería, porque o problema non é ese, o problema é que aquí non vive xente, non veñen os pais a comprar libros para os nenos, nin para eles, veñen os turistas a comprar guías de Compostela, punto. E iso é insostible, é dicir, ou vive xente ou nos temos que ir. Isto era o que decían as fillas do propietario, porque era onde iba a comprar os libros antes, non? Unha conversa privada, e iso implica un diagnóstico demoledor. Realmente, mentras non se fagan políticas de vivenda pública, e en Compostela moi hábilmente se pretendeu confundir as políticas públicas de vivenda, porque nós o que fixemos foron políticas públicas de vivenda, pero non políticas de vivenda pública, me explico. E vou contar unha anécdota breve. Cando eu cheguei a Compostela, o primeiro traballo que fixen foi, como non me coñecía ninguén, me dediquei a ir por todas as inmobiliarias e localicei como
30 y pico, 40 edificios completos que estaban en semi-ruinas y que se vendían a un precio asequible. Bueno, digo asequible porque é o nome da política que se fai en Barcelona, compra de vivenda asequible, ¿no? Por parte da administración municipal. Aquel listado, pues digamos que permitía prácticamente con 2 millóns de euros comprar todas as vivendas e con outros 3 ou 4 rehabilitar as todas. Teríamos hoxe 30 e pico edificios a unha media de 2 vivendas por edificio, pois unhas 60 vivendas públicas no ámbito histórico de Compostela. Non só sería un caso paradigmático e único en Europa no seu momento, despois da experiencia de Bolonia, sino que hoxe estaríamos falando de cousas totalmente distintas. Pero, insisto, os cartos inyectados nos bolsillos privados fixeron moita pupa, moita. Mira, cando se fixo o polígono de Fontiñas, fixo unha oferta pública de vivenda a precios asequibles, baixou do orden dun 40 ou 50% o precio de vivenda en Santiago, que xa era moi cara. Correcto. Esa política de vivendas para estudiantes, etc. Eso durou como 12 ou 15 anos, ¿no? Sí. Despois volveu a subir outra vez. Exactamente. Bueno, entonces hai políticas posibles, quero decir. As hai, efectivamente, a iniciativa de Fontiñas, por moito que eu personalmente, no que se refire a política de vivenda, non son en absoluto partidario da vivenda protegida. Da vivenda protegida en Galicia últimamente se fixeron moi pouquiñas nos últimos anos, particularmente na época Feijóo. Pero en canto a vivenda pública en aluguer, temos, por exemplo, o barrio Roncimil en Ferrol, na Coruña hai 80 e pico, no barrio do Carmen, non sei onde están distribuídas, 80 e pico. A media en Galicia é dun 0,64% según os datos que eu manexo. Frente a unha media europea de vivenda pública en aluguer, bueno, en Holanda hai un 30% do parque total. En Austria hai un 20 e pico %. Chegou a haber un 30 nos mellores tempos da súa capital, non? Que despois se foron vendendo, en estes momentos hai un 20, en torno a un 25%. A media europea está en torno ao 20% de vivenda pública en aluguer. En Galicia, 0,64. Nos centros históricos, nas cidades históricas, 0. E non se pode decir que as políticas digamos, aplicables ás cidades históricas e as cidades históricas declaradas patrimonio deban ser distintas ás que se propoñan para o resto da cidade. Sin embargo, moitas as que fixemos sí que é certo que poden ser extrapolables, non? Como, por exemplo, as políticas de rehabilitación, que hoxe en día temos que estender a maior parte do parque fora dos ámbitos históricos, non? E, de feito, o traballo dos arquitectos eu creo que está aí. En fin, empezamos falando, fixados, de patrimonio monumental e acabamos falando de urbanismo. E é que, efectivamente, eu reivindico sempre un concepto que me parece crucial, e desculpademos que non sodes arquitectos, porque isto sí que é un tema un pouco xa profesional, que é o da continuidade das escalas. O sea, non hai problemas aillados. Aquel lema moderno de diseñar desde a Cochalla, desde a Cullera da cidade, é absolutamente certo. O sea, o que pasa no rural incide o que pasa no centro histórico, o que pasa na cidade, son problemas interconectados, e os límites que figuran nos planeamentos son límites a efectos estratégicos, pero que na práctica non existen. Non sei. Sí, está plácido, sí. Nada, eu quería agradecerche moito estes contidos, porque falando dentro dese percorrido dos valores monumentais e patrimoniais da cidade de Compostela, sería moi doado e moi agradecido poñer unha longa colección de exemplos arquitectónicamente estupendos e é moi doado e o disfrutaríamos, pero esta visión máis áspera é un pouco como dixo, un pouco desencantada despois dunha experiencia de 30 anos bregando nestes asuntos, dá medida do problema. Un dos importantes. Quero decir que si por exemplo nos anos 60 a ameaza máis potente que tiña o casco histórico era nunha cidade que non medraba dende o século XVI, por exemplo, era o
desarrollismo dos 60 e a oportunidade da posición do polígono de Vite para preservar o casco histórico, por exemplo, nese momento era o problema esa luz así, agora quizás o problema é a industria turística. Sin dúbida ninguna, non é nada novo, que temos visto exemplos moi dramáticos e moi tremendos. Venecia é un exemplo de morte de unha cidade máis alá dos obxectos arquitectónicos ou do escenario urbano. Correcto. Entón, eu agradezco moito esa visión que, home, si fora un pouquiño máis esperanzadora, dormiríamos mellor esta noite, non sei, non teño problemas para dormir, pero esta noite mellor teño que tomar algo. Pero que son moi necesarias para saber a dimensión do problema que temos que tomar. Claro. Te agradezo, Fernando, isto que dis. Tamén teño que facer a observación de que eu este discurso o levo sostendo, como sabe, por exemplo, Ana, que está aí, que xa me escoitou varias veces, ou o propio Plácido, que tamén me escoitou, o levo sostendo unha década. Claro, isto en Compostela, todo que non se xa vender o triunfalismo, porque eu tamén ao inicio din charlas contando os casos, xa teño imágenes a miles, non? E hai casos espectaculares, pero non é o caso. Eu creo que para progresar temos que ser autocríticos. E hoxe en día, ademais, me alegra poder decir que o propio plan de xestión corrobora absolutamente todos os diagnósticos que o fixen, e os fixen públicamente, é dicir, en artigos, en ponencias que están grabadas e colgadas na rede, en fin, quero decir que están aí, non? Isto non é doado sostelo en Compostela por un técnico de administración, quero decir que a mí me xenerou moitas dificultades, como creo que algún sabedes, non? É dicir, o discurso alternativo non é doado exercelo desde dentro. Pero me parece fundamental para progresar, e eu creo que os arquitectos, e aquí estamos, eu creo, algúns que exemplares no sentido do exercicio ético da profesión, pois creo que non podemos renunciar, non? A ser autocríticos, porque se non progresamos e somos conviventes pois con dinámicas que non están a nosa altura. Sí, eu por eso, así, entre aquí neste foro, te quería dar as gracias por ese discurso incómodo, pero tan necesario. Eu vos agradezo a todos que viñerades, porque independentemente de que isto se vaya a colgar despois ou quedar máis xente, eu creo que xente que como vos coñecedes perfectamente e sabedes, en fin, pouco vos puden aportar, salvo precisamente este aspecto crítico, e tendo en conta que a unha certa idade o tempo é o noso ben máis preciado e escaso, non temos que deixar a familia, os fillos, o noso tempo. Vos agradezo moitísimo o voso tempo. Plácido, te agradezo a pregunta, non sei se vai haber máis, pero pola miña parte, se non hai máis, permíteme, encantado de que me preguntes o que desexe. Vale, gracias. Bueno, agradezoche moito, realmente é esclarecedora. E pensando nisto todo o que nos acabas de decir, probablemente isto podrá ir a peor ou podrá ir a mellor. Que quería pedir un pronóstico a corto plazo. Vou decir unha cousa que seguramente ti sabes, e non sei se Santiago está encima da mesa. Dentro de un par de meses inaugura un AVE que coloca a Compostela en 2 horas e media da capital de España. Sin 3 horas e media, pero Tres, sí, sí. 3 horas. Sí, sí. Non, un suspiro. Que pasará? Bueno, a bola non a teño está eu, non? preparando? E aparte que este é un tema, efectivamente, Que se está preparando desde o lado de aquí ou desde o lado de... Pero eu te contestaría unha frase do noso Alfonso Daniel Rodríguez Castelao en un das súas máis celebradas viñetas, onde o pescador lle di ao fillo: as sardiñas volverían se os gobernos quixeran. Eu creo que, cando falabas de Venecia, tiveron en fortuna Venecia de ter un alcalde comunista como Máximo Cacciari, que en aqueles anos plantou cara a estes procesos con todas as armas que tiña a administración. Lamentablemente, como sempre se sabe, sempre que pasa isto, pois se enfrenta a todos os poderes fácticos e acabou índose, despois volveu, en fin, toda a trayectoria
Cachari que coñecemos, non? Eu creo que fan falta alcaldes con vontade de servir o interese común, de servir ao interese público, ao ben común, e non a intereses espurios, porque, como moi ben decía un ilustre arquitecto, o amigo Fisac, unha vez definiu o urbanismo como unha forma de facer ricos a uns cuantos, que poñería, entre comillas, amigos, con un lápiz, non? E creo que esta lección aprenderon a moitos alcaldes, demasiados, non? Entón o urbanismo deixou de ser o que debería ser, non? Un instrumento ao servicio do bo vivir das persoas para convertirse nun instrumento de destrucción e de enriquecemento ilícito de determinadas persoas. Isto que é un clásico sigue, é dicir, eu desde a administración municipal o vexo todos os días. E entón o que temos que batallar basicamente é contra a corrupción do sistema, contra o sistema que estructuralmente está corrupto e non traballa para servir o ben común. En concreto, respecto do caso que comentas, eu me remitiría a un libriño que se chamaba España, Capital París, de, como se llama este autor catalán, me lo teño na casa, un libro de hai 10 anos, non? Donde analiza o desenvolvemento das infraestructuras en España. Está facendo un paralelismo con Francia, no Estado español, vamos. Coñecedes que as redes en Francia son radiais centradas en París e que as comunicacións transversais son extremamente complexas. Bueno, el analiza xustamente esta cuestión e entón este centripetismo da nosa rede viaria e ferroviaria a Galicia lle fai un dano grandísimo, non? Posto que, como ele analizaba moi ben, con argumentos técnicos e opinións tamén de cualificados enxeneiros expertos na materia, este tipo de redes, digamos, genera un fenómeno que é o de succión do núcleo máis potente respecto do menos potente. Isto para Galicia vai ser un desastre, pero como non hai ninguén, eu tamén conto unha anécdota rápida, nunha reunión do Parlamento con xente do grupo de Marea, co que colaborei moito xa desde a época de Ague, posteriormente, en moitas cousas, unha reunión de alcaldes e tamén concelleiros, pois, bueno, unha das salas do Parlamento hai, pois, cando tiñamos representación no Parlamento galego. Curiosamente, todos defendían os de Ourense, decían, no, porque, non sei, os de Compostela, no? E eu decía, bueno, pero, a ver, aquí a que andamos, amigos? É dicir, isto é unha batalla entre as cidades ou temos unha idea de país? Precisamente, eu, se hubiera de facer unha crítica e para dar resposta a esta cuestión que me plantexas, é de que, desde o meu punto de vista, non temos ninguna, e digo ninguna, con mayúsculas, forza política en Galicia que teña un proxecto de país. Hai forzas políticas que son admirables do punto de vista das batallas que levaron adiante como activistas, non? Me quito o sombreiro ante o BNG, por exemplo, pero non vexo un proxecto de país desde o punto de vista da ordenación territorial, do equilibrio, da mobilidade, da vivenda, da consecución do bo vivir para as persoas. E como falas desa escala tamén da infraestructura viaria do tren de alta velocidade, por eso tamén te contesto en esta línea, non? Bueno, pois nada, moitísimas gracias á Academia e... Bueno, estou moi ben, Bueno, espero que non nos aburrirades demasiado. Que son cousas que xa sabemos todos, non? Tamén pensei que iba a haber 3 directores de escola. Non sei, isto para mí é